Bésame, soy gallego, bésame. Bésame, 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 soy gallego, bésame. Bésame, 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 soy gallego, bésame. Bésame, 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 soy gallego, bésame. Supoño que sí, Non porque, sabemos, a ver, a distribución foi gratuita. Ata agora. Non sei se o vende. bueno, pero supoño que a venda deben telo, porque nos créditos di cero subvencións, custo total 22.000 euros. Pobre, se alguén lle pode comprar algún exemplar estaría moi ben. Ben, chegamos ao final dos 16º encontros para a normalización lingüística. Eu quero comezar a clausura dando as grazas. Non porque teña medo de que depois me esquezan, sino porque creo obrigado comezar agradecendo aos organizadores, aquí representados na mesa por Susana Mallo Cega, e a todos os asistentes, tamén os que nos seguiron a través de internet en todo o día, os asistentes que animaron os diálogos tamén de maneira especial, e sobre todo a todos os participantes, a dúcia de ponentes que nos ilustraron durante estes días. Este tipo de encontros que xa levan 16 edicións e esperamos que continúan, teñen a vantaxe, como moitas outras das actividades que fai o Consello, de que teñen tamén un certo carácter de permanencia. Quero decir que, ademais do interesante que poida ser a aposta en público, en directo, para un intercambio de opinións entre as persoas que aquí estades e que estivestes durante estes días, e, ademais, quedan non somente as grabacións destas sesións que se ofrecen en aberto tamén a través de internet a nosa mediateca, sino quedan tamén os textos, os documentos aos que se pode acceder non só como conxunto pechado, o equivalente ao libro, digamos, sino tamén despois un a un para que no sucesivo se poida seguir acudindo a eles. E digo no sucesivo se poida seguir acudindo a eles porque normalmente, pola nosa experiencia, os resultados deses encontros acaban sendo obras de referencia citadas na bibliografía específica e iso é algo que, bueno, pues que non solamente nos congratula, sino que nos anima a continuar tamén nesa liña de que quede constancia para o futuro do que aquí se dixo e do que aquí se falou, na idea de que o encontro, ademais de ser, como dixo nel no primeiro día, un encontro, un lugar en que nos reunimos, en que podemos contrapoñer ideas, intercambiar experiencias, afectos, visións, etc., son tamén un lugar para o debate, lóxicamente, pero tamén un lugar no que se pretende facer avanzar o coñecemento que se ten sobre cada un dos ítems que nuclean en cada nova ocasión os encontros. Tamén nese sentido,
eu quero chamar a atención, aproveitando a presencia de todos vós, de que esa é a liña xeral que pretende tamén o Consello da Cultura, é dicir, que ao longo do ano estades convidados a múltiples variadas actividades que son pois, tamén foros de debate, encontros, novas ideas, novas debates sobre cuestións que nos poden interesar a todos porque tocan de maneira nuclear a lingua ou a cultura galega entendida no sentido máis amplio e integrado que se poida dar o termo, senón tamén de moitas outras cuestións que, de alguna maneira, serven de contexto, de envoltorio ou que son complementares ou colaterais ao propio feito cultural. Por tanto, nós estaremos encantados de recibirvos non soamente nos próximos encontros, senón ao longo de todo o ano e moitos outros tipos de actividades que seguramente pois, que se enriquecerán tamén coa vosa achega, coa vosa presencia e co que teñades a ben engadir como ponentes ou no debate. E, por tanto, reitero o agradecemento a todos e doxe nun ano.